Ola a todos, benvidas e benvidos a un novo capítulo. Xa ao final tardei máis de un mes en subir por circunstancias persoais, pero aquí estamos ca nosa familia favorita da que solo quedan os fillos, porque ao final os pais, ao final da, por decirlo así, da temporada anterior, pois debido á fame acabaron morrendo, porque bueno, os fillos eran pequenos, sacando o Breo que xa era adolescente, o resto eran bastante pequenos, entón, bueno, pues querían que eles que tiveran para comer, ainda que fora a costa da súa propia saúde e da súa vida. Entón, pois aquí está Breo duchándose, temos a Adelaida, a Adrián e a Alexandre. E aquí teño o cumpleanos Ana, pero teño que sacar isto porque non hai ninguna Ana. Entón, pois, cando o seguinte cumpleanos de Breo. Vale. Vale, teño que actualizar ben o dos cumpleanos, porque aparte tiven un pequeno problema, é que se me borrou parte do que tiña guardado. Entón, pois tiven que facer así, bueno, uns arranxos para poder volver ter a familia como tiña que estar. E bueno, aquí están os epitafios de todos, de Aurora, de Abel e, bueno, do resto que se me perderon os nomes. Como podes comprobar, non tive moita sorte co tema de que se me engardasen ben as partidas. A ver se consigo arranxalo para, bueno, para esta segunda parte. Imos comezar. Breo, tienes que facer de comer. Vale, xa fixo de comer, vale. Ben, pois estos foron buscar auga e máis pescar, pois ela vai vir comer. Servixe unha ración. Este tamén. E o pequeno Alexandre tamén, que tamén ten fame. E logo pois temos que buscarlle unha parella a Breo, que canto antes empece a producir bebés, mellor. Xa sabemos como é esta sociedade medieval, non? Cantos máis bebés, mellor. Total, se vai pasar como aquí, que van morrer todos, pois tanto nos ten. E aquí, tamén se me perdeu, porque Breo conocera a unha rapaza. Non me interesa o festival. Breo conocera a unha rapaza durante a fame, durante ese período, cando fora a recoletar ao bosque. Pero sin preocupacións, porque logo vai aparecer esta rapaza. E agora, bueno, xa poden... Había por aquí un pitiño, xa anda por aquí, pero o que vai facer despois é... mira, aquí está este pitiño. Poner nombre a pollito macho. Pois sí, a ver que nombre lle poñemos, a ver que nombre aparece. Cucú. Me encanta. Pero imos comprar unha galiña tamén, porque senón compramos unha galiña blanca, unha galiña marrón, unha galiña negra. Alexandre H. Excentricidad repelada, fan de los sonidos. A Alexandre parecen encantarle las cosas que suenan. Este tipo de infantes tienden a sentir fascinación por las radios, que no sabemos lo que es porque estamos en la Edad Media, los televisores, lo mismo digo, y los juguetes sonoros. E incluso balbucearán más. Bueno, ya lo veremos. Vale, pues... vale, Breo, unha vez que fagas eso, por favor, vai colla roupa e colgan, e despois vas dormir, que ahora el pasa a dormir aquí. E probablemente soñará coa rapaza esa tan guapa que coñeceu no bosque. A que lle pasa a estos porque están tristes? Bueno, chicos, pues yo que sé, a ver.
limpa aquí, veña. Eu non sei se eles... Eu creo que os nenos non podían ir... podían coller flores. Bueno, poden coller flores e que vaya con Adrián e despois podenas vender. Mira, pois que durman e que pase a noite e ao día seguinte o noso querido Breo vai ir ao bosque cazar a ver se volve a topar coa súa amiga e a trae a casa, así, bueno, que conoce aos irmáns e se fan un pouco máis cercanos. Bueno, e aquí estamos. O día seguinte xa pasou outro ano, xa leva un ano sin os seus pais. E bueno, xa lles vai pasando así un poquinho as penas, pero bueno, siguen se acordando moito dos pais e sigue sendo duro, a verdad. Porque que recolle os ovos. Vamos a poñer nombre ás galiñas. A ver, a galiña negra, que nombre nos di? Mimitos. Vale. E a blanca, pone o nombre a gallina blanca, Salsa. Bueno. E a marrón, que lle pasa a marrón? Por que están así? Hambre mucha. Bueno. Amelia, vale. Pois veña, esparce pienso tamén. ¿Qué? No. ¿Qué? ¿Cómo que fuego? A ver, espera, para. O sea, espera. Extingue, ya. Extingue, ya. Extingue el fuego. Breo, que es espabilar. Vale, Breo, pues ahora vai cazar, a ver se tes suerte. E te encontras coa túa amiga. E, bueno, o noso pequeno Breo, pois non tivo sorte, non atopou a súa namorada, pero cazou algo. E que cazou? Que é isto? Pieza para mejorar a fontanería. Venemos fingir que é un cacho de madeira. Temos unha ardilla. Isto que é? Unha paloma. E isto un pavo. Pues veña. Vale, eu creo que este irmán vai empezar a para axudar na casa. Bueno, pues vende. Vai empezar a bordar con patrones para vendelos. Vale, vou intentar facer aquí Breo unha pigeon pie, a ver que tal. Bueno, unha vez se duche e todo eso. Dios mío, por que lle pasou a esta xente? E aquí temos a nosa namorada que nos veu de visita. Imos así ligar un pouco con ela e a ver tamén si... Bueno, que ao mellor... Bueno, el liga e tal, o que sea, pero ao final non sale ben. Pero bueno, creo que sí que vai salir ben. Xa entra na nosa casa como se fora... Bueno, como se fora súa. E nos colla a comida. Bueno, nada, aquí a confianza da asco. A ver... romántico. Coqueteo. Coquetear. A ver... Oi. Bueno, estou pensando porque a mellor antes de que se casen e tal, que se veñan ela e malo seu irmán pequeno, porque os pais deles tamén morreron. E entón, en plan, bueno, así aforramos gastos. Non é como se fora un alquiler tal, non, todo isto, está claro.
como eles tiñan máis galiñas, pois bueno, tal. Ui, se va. Bueno, que vivan xuntos antes e despois así un poquinho para darse conta de que, bueno, sí, nuestra familia podría funcionar. Veo a nosa amiga a visitarnos. E teño que mirar eso de... pois non sei se pode añadir ao nosa casa ou... que bueno, entendo que sí que é un pouco precipitado, pero bueno. Ai, mira. E non se pode... Jo... as características... relaciones. Cambiar niveles de relaciones. No estoy a cambiar romance. A ver, deixa de mirar. Porque así nos traía para aquí e xa empezábamos oficialmente de toda a segunda generación. Bueno, pois xa temos aquí tanto a Anne como o seu irmán. Onde está? Ah, Daniel, se dicía eu. E nada, pois agora xa temos as familias unidas. Teño que mirar se temos sitio... Cantas camas hai? Falta 1, 2, 3... Vale, deixa de mirar. Vale, fai falta outra cama máis. Pero eles van a compartir cama, claro, porque van a ser futuro marido e mujer. Que ver se consigo casalos xa neste episodio. Bueno, pois ao final podíase facer, bueno, están todos que necesidades fatal. Mira, vou facer a trampa porque non hai máis. A ver, trucos a hacer feliz. Pódense podes facer que se casen co MC Command Center. Se lle das aquí a en trucos. Non en trucos, pero onde era? En relaciones, en el parentesco e, bueno, el xa é cónyuge, pero aquí poñía cónyuge e entón agora están pon recién casados. E eu creo que agora Dios, por favor, vale, mira, é que están todos fatal. Claro, están tristes porque se enteraron de que eso de que os pais de Anne e máis do seu irmán que morreron. Entón que por eso están aquí e tal. E tamén quedaron sin agua. Bueno, foi todo aquí un non sei, este neno, mira, tamén, veña, si vai ser todo feliz, todo o mundo está feliz. E agora podo a ela en que este adolescente podo facer que teña un embarazo. Veña, voy a dar a iniciar embarazo. No.
E entón ela agora está embarazada. É así un pouco claro, é de trampa todo está clarísimo, pero bueno, así onde está? Cuidado. Pero así pois xa bueno, xa empezan a súa vida en familia e en parella. Ainda que, bueno, vai ser moi gracioso porque despois, cando fagan realmente Wuhu, o ñiqui ñiqui por primeira vez, poñerá, é a primeira vez que hacen o ñiqui ñiqui, cando xa teñen un fillo, pero bueno, en fin, imos omitir ese pequeno detalle. E vale, este neno, pois mira, este neno vai ir coller auga para colaborar aquí na casa, porque nos vai facer falta moita auga agora mesmo. Entón, veña, que recolla o máximo de auga posible. E que piña tamén ela. Claro, non poden nin enrollarse nin nada. Quero dicir, porque para subir como quedar beso familiar? Si é a súa esposa, veña, enrollarse. Porque iso fai que teña máis diversión. Entón, onxe que non poidan facelo. Ah, é pola cama. A ver, espera. Eles dormen arriba e os rapaces abaixo. Vale. Han tenido sexo. ¿Estará embarazada? A ver, hacer test de embarazo. Vaya. ¿Qué habrá pasado? Que en teoría tampouco se pode facer test de embarazo, pero bueno. Pero sí, está embarazada. Parece que los asuntos de... Ah, los peces, bueno. Vale, pues está embarazada. ¿Y se le nota la barriguita? No. Bueno, no pasa nada. Bueno, pues venga. Esparcir pienso. Limpiar gallinero. Hacer la colada. Y sí, esas cositas. Y este neno... Vale, que veña aquí a facer pis porque... que se dé un baño. E esta nena... Bueno, que fale coas galiñas. E así estamos todos contentos, están casados, esperando o seu primeiro bebé, con esta familia unida pola adversidade. E que poético me quedou eso, o triste, non sei moi ben. Pero, bueno, así estamos. E así vai rematar este primeiro capítulo desta segunda temporada. E pois nada, espero que vos gustara, que pasarades ben. E pois vémonos para o seguinte. Chao.